Boas tardes, o meu nome é Ángela Teijo e traballo no primeiro ciclo de Educación Infantil. Hoxe non veño aquí solamente como educadora, veño como representación de moitas profesionais que levan anos sostendo a infancia dende o esforzo, a vocación e o compromiso, pero tamén desde o cansanzo e a invisibilidade. Veño en nome de todas aquelas profesionais que cada día acompañamos os primeiros anos de vida dos nenos e as nenas, unha etapa fundamental para o seu desenvolvemento e, con todo, unha das máis esquecidas dentro do sistema educativo. E veño tamén para falar dunha realidade que xa non podemos seguir normalizando: a precariedade, a falta de recursos e as condicións nas que traballamos. Este manifesto nace do cansanzo, sí, pero tamén nace do amor profundo e compromiso cara a nosa profesión e cara á infancia. Nace das aulas, da sobrecarga, de intentar chegar a todos sabendo que moitas veces é imposible, de sentir que traballamos en condicións que non respectan nin as criaturas, nin as profesionais. Porque mentras dende fora se fala de conciliación, nós vivimos unha realidade moi distinta. Vivimos aulas saturadas, ratios imposibles, falta de recursos, de apoio, de recoñecemento, falta de escoita institucional. E, aínda así, seguimos sostendo emocionalmente a decenas de nenos e nenas cada día. E todo iso ocorre na etapa máis importante do desenvolvemento humano, porque a educación infantil non empeza aos 3 anos, empeza dende o nacemento, e o que sucede no 0-3 deixa pegada para toda a vida. Por iso, hoxe vimos expoñer alto e claro que o primeiro ciclo de educación infantil non pode seguir sendo o gran esquecido do sistema educativo. E educar na primeira infancia require tempo, presenza, formación, estabilidade emocional e condicións dignas. Por iso estamos hoxe aquí, porque a infancia non pode esperar máis, e porque as educadoras infantís tampouco. Por todos eses motivos reivindicamos, en primeiro lugar, que o 0-3 non é conciliación, é educación. Necesitamos que se entenda dunha vez por todas que o ciclo de 0 a 3 anos non é un servicio asistencial, nin un simple recurso para facilitar a conciliación laboral das familias. O 0-3 é unha etapa educativa, recoñecida na LOMLOE, donde o artigo 14 establece que o primeiro ciclo de educación infantil ten carácter educativo e debe desenvolverse a través dunha proposta pedagóxica con principios e fins propios. É nestes primeiros anos cando se construen os vínculos afectivos, a seguridade emocional, a autoestima, a linguaxe, a autonomía e as bases de aprendizaxe futura. Con todo, seguimos sendo tratadas como un servizo secundario dentro do sistema educativo. E iso ten consecuencias directas sobre a calidade de atención que reciben os nenos e as nenas. Exiximos que o primeiro ciclo de infantil sexa recoñecido social, política e económicamente como a etapa fundamental que é. Non pode existir unha educación de calidade mentras as profesionais traballemos en condicións precarias. As educadoras infantís sostemos unha enorme carga física, emocional e mental. Somos responsables do benestar, a seguridade e o desenvolvemento dos nenos e nenas durante unha etapa profundamente sensible das súas vidas, cobrando o salario mínimo interprofesional. Así se xustifica a vocación con explotación. Exiximos salarios xustos e acordes ás responsabilidades que asumimos cada día. Exiximos parella educativa estable nas aulas, porque acompañar a infancia con calidade non pode depender só dunha persoa intentando chegar a todo. Exiximos formación permanente e recoñecida, porque a educación evoluciona e os profesionais necesitamos ferramentas e recursos actualizados. E exiximos tempos reais de programación e coordinación pedagóxica, porque educar non é solamente estar dentro dun aula. Educar tamén implica observar, preparar materiais, planificar propostas, acompañar procesos, coordinarse coas familias e co equipo educativo. Non queremos sobrevivir nas aulas, queremos educar con calidade e dignidade. Temos, baixo a nosa responsabilidade, o máis valioso de cada casa polo salario mínimo. Durante demasiado tempo, separouse o cuidado da educación, como se fosen cousas distintas, pero na etapa 0-3, coidar é educar. Cando acompañamos no soño un bebé, acougamos un choro ou axudamos a xestionar emocións, estamos a educar. Cando acompañamos a alimentación, a hixiene ou a creación de vínculos seguros, tamén estamos a educar. Os coidados son a base do desenvolvemento emocional e do benestar infantil. Non existe aprendizaxe posible sen seguridade afectiva. Por iso defendemos unha mirada cara á infancia baseada no respecto, o apego, a presenza e os vínculos. E iso require tempo, estabilidade e profesionais suficientes.
Non se pode falar de educación respetuosa mentras as ratios sigan sendo abusivas. España ten as ratios máis elevadas de toda a Unión Europea. 8 bebés, 13 nenos e nenas de 1 a 2 anos, 20 nenos de 2 a 3 anos para unha soa educadora. É imposible ofrecer unha atención individualizada de calidade cando unha soa profesional ten que atender a demasiados nenos e nenas ao mesmo tempo. A infancia necesita presenza, calma e acompañamento real, pero as ratios actuais moitas veces obrigan a traballar dende a saturación e a supervivencia constante, que se traduce nunha falta de calidade educativa. E iso perxudica tanto a infancia como as profesionais. Por iso exiximos unha reducción urxente de ratios acorde ás recomendacións europeas e ás necesidades reais da infancia, porque coidar ben non debería ser un privilexio, nin unha excepción. Queremos unha educación inclusiva real, non solamente discursos valeiros. Cada vez chegan ás aulas máis nenos e nenas con diferentes necesidades educativas, emocionais e de desenvolvemento. E as profesionais seguimos intentando responder sen recursos, sen apoios especializados e completamente desbordadas. A inclusión non pode depender únicamente do esforzo individual das educadoras. A inclusión necesita recursos, formación, especialistas, tempo e principalmente compromiso institucional. Cada neno e nena merece ter unha atención adaptada ás súas necesidades, respectando os seus ritmos e garantindo o seu benestar, porque unha educación verdadeiramente inclusiva non deixa a ninguén atrás. As escolas infantís levan anos funcionando baixo unha situación de infrafinanciación constante. Traballamos moitas veces en espazos insuficientes, con materiais limitados e con instalacións que non responden ás necesidades reais da infancia nin das profesionais. Aulas saturadas, patios pouco adaptados, falta de sombra, problemas de climatización e recursos escasos forman parte do día a día das escolas infantís. E, mentras tanto, as exixencias cara ás educadoras non deixan de aumentar. Non se pode falar de calidade educativa mentres falten recursos básicos. Necesitamos máis investimento en materiais, espacios seguros e contornas adecuadas para o desenvolvemento infantil, espazos naturais, amables e preparados para as condicións climáticas, porque a infancia tamén ten dereito ao benestar físico e emocional dentro das escolas. Investir en educación non é un gasto innecesario, é un investimento directo para construir unha sociedade máis xusta, máis igualitaria e máis consciente da importancia dos primeiros anos de vida. A educación infantil é un sector profundamente feminizado e, precisamente por iso, históricamente infravalorado. Durante anos, todo aquilo relacionado con cuidados foi considerado un labor secundario, invisible ou natural nas mulleres, e esa mirada contribuiu directamente á precarización da nosa profesión. Pero cuidar e educar a infancia require formación, responsabilidade, sensibilidade e unha enorme preparación profesional. Non somos garderías, somos profesionais da educación. Dignificar o 03 tamén é cuestión de igualdade de xénero, porque mentres os traballos de cuidado sigan sendo invisibilizados e mal remunerados, seguirá existindo unha desigualdade estructural profundamente arraigada. Vivimos nunha sociedade que moitas veces obriga os nenos e as nenas máis pequenos a pasar xornadas excesivamente longas fora da casa. Criaturas que pasan máis horas nas escolas infantís que interactuando cas súas propias familias. E isto non ocorre porque as familias queiran, senón porque o sistema laboral e social non está pensado para as necesidades reais da infancia. Necesitamos políticas de conciliación verdadeiras, políticas que permitan criar con tempo, presenza e cuidados. A infancia tamén ten dereitos e os seus tempos deben ser respectados. A falta de criterios e de unificación sobre o 03 por parte do Ministerio de Educación que permitan garantir unha igualdade real para as familias e os pequenos, conleva a diferentes modelos de xestión. O exemplo máis claro atopámoslo en Carballo, onde conviven dúas galiñas azuis, unha de xestión pública, outra de xestión indirecta, e, ademais, 3 escolas de xestión privada. As condicións, tanto para as crianzas como para as traballadoras, son totalmente distintas nos 3 modelos. Acaso os nenos e nenas de Carballo non se merecen ter as mesmas condicións, sexa cal sexa o modelo de escola infantil ao que existan? Para rematar, mencionar que a infancia de 0 a 3 anos non pode alzar a voz, pero hoxe alzámola nós. E non imos deixar de facelo ata que coidar, educar e acompañar a infancia
teña a dignidade, o respeto e as condicións que merece. Moitas grazas.